En primeiro lugar, queríamos agradecer que aceptaras o noso convite e que é un luxo para este centro tan pequeno e rural que podertes escutar. Bueno, o luxo é para mí, porque eu creo que onde a música pode ter máis valor e máis importancia é precisamente ao lado de xente como a vos, non? Xente que está estudando aquí, que primeiro é o público máis crítico, e iso para min é moi bo. E segundo, para min é unha oportunidade tamén de convivir un pouco con vos e mostraros o que estou facendo, en fin, o luxo é para min. Como foron os teus inicios na música? Pois, deso, vamos a ver. Recordo que en 1614... No, o rollo é que a min gustaba moito de cativo a guitarra, tal, sempre recordo que de pequeno xa estaba flipado, tal. Pero de cativo de todo, miraba para un... e quedaba abrallado, non? E entón, eso sempre estivo aí, hasta que, cando estaba máis ou menos na escola, antes do instituto, xa andaba tocando, como tedes aquí tamén, os compañeiros que tedes o grupo e tal, pois montando grupos así tal. E despois xa cando cumplí uns 20 anos así, empecé a montar bandas xa un pouco máis en serio. Necho Barullos, que Nindiolas, despois metíme tamén moito no mundo do teatro, facendo, non como actor, pero como músico para compañías de teatro, compoñendo e tal. Fundamos unha sala de espectáculos, a NASA, todo empezou a rodar como unha bola de neve, e bueno, aquí estamos, deso hai xa 25 anos. Sí, xa que dicía, 1614. En que estilo te clasificarías? Sempre é unha pregunta que sempre che fan, non? Na música. E é moi difícil, porque eu teño unha resposta para eso, porque xa, como sempre che fan esa pregunta, xa inventas un estilo teu, non? Porque é moi difícil poñerlle unha etiqueta, a non ser que sexa unha cousa claramente así, pero no meu caso eu chamolle a música silvestre. E por qué? Porque eu digo que as cancións que eu fago e tal, pois serían como as floriñas silvestres, que as sementes, o sea, non é unha cousa que ti vas comprar á tenda e cultiva, non. A semente vai o vento e traenas de onde sexa. O cal quer dicir que as influencias que pode haber na miña música poden vir de calquer sitio e de calquer estilo musical, que caen no terreno abonado do que eu son, de quen son e de onde son. Eu son de aquí, e son eu. E a partir de aí é que me aparecen as cancións. Por iso eu chamo como as flores silvestres ou a música silvestre, que non é unha cousa moi preparada estratégicamente, nin tampouco é unha cousa moi ampulosa, é unha cousa natural, pero ben bonita, porque as flores silvestres son as máis bonitas de todas. Como xorde a idea de combinar unha guitarra eléctrica cun instrumento tan tradicional como a timbila? Eso foi como... é verdade, a timbila é un instrumento de Mozambique que ademais foi declarado Patrimonio Cultural da Humanidade, da UNESCO, porque é un instrumento que ademais de ser o instrumento en sí, que non sei se a xente coñece, pero é como un xilofón tradicional, feito con unhas cabazas e unhas teclas dun árbol chamado moenlle. E a cuestión é que ese instrumento o tocan os meus amigos de Mozambique, non? E eles son xente que veñen da tradición antigua, porque ali a tradición é oral, como tamén era aquí antigamente. Se transmite, digamos, non está escrita, non? Entón, os mozos teñen que aprender a tocar as timbilas e aprender a fabricalas, que eso sí que ten... Sábenas fabricar, conocen todo o que está asociado ao instrumento, que non é só, como dicía antes, o instrumento, sino tamén é o baile, e toda a música, é como se fose, imagínate, pois, toda a historia do pobo Maxopi está nas músicas das cancións, non? Teñen como aqueles recitados que contan a historia. Os mozos teñen que aprender todo eso. E unha vez que aprenden eso, é que lles dan permiso, como se dixéramos, para buscar innovación, cousas novas, non? Esta xente que eu me fixen amigo deles, e son colaboradores, teñen un pé na tradición máis antigua e máis primitiva e un pé no futuro máis radical, e son moito máis espabilados que a min para os hip-hops e para esas que dominan eso moito máis do que pode dominar eu, non? Pero ao mesmo tempo teñen un punto tradicional. Entón, nunca se dera o caso de xuntar guitarras e timbilas, porque resulta que a timbila ten unha afinación moi diferente da guitarra, ou do piano, ou de calquer instrumento que nos chamamos como occidental. A escala non é do, re, mi, fa, sol, así. Son outras notas que andan aí polo medio, non son fa, nin é fa sostenido, nin é bemol. É outra cousa, non? Entón, pouca xente se meteu a eso, non? Pero eu dixe, bueno, igual non se pode tocar todo, pero seguro que se pode tocar moita cousa, non?
E tamén pasa unha cousa en a que me enrollo un pouco, contoche unha anécdota, que recordo unha vez que un dos timbileiros, Xeni Guacune, veu a tocar a Santiago, non? As veces tamén veñen aquí. E foi moi curioso, porque fomos a dar un concerto nun local de Santiago e había moitos músicos, non? E entón empezaron a tocar e ao final do concerto gustoulles moito, pero dicíanlle: ese instrumento é moi curioso porque ao principio estaba un pouco desafinado, pero despois xa se afinou, non? E entón o meu amigo empezou a rir, sabe? Afinou foi a tua cabeza, pá. Entende? O que se afinou foi a tua cabeza, o instrumento te sona desafinado porque no primeiro impacto é unha cousa como do outro mundo, non? E sona desafinado, según a nosa teoría musical, pero despois empezaron a entrar, pero é bonito, igual, entre que é diferente, é bonito. E non é que o instrumento se afinou, porque a xente abriu un poquinho a mentalidade, non? Podes nos contar algo sobre o teu traballo na Ópera dos Tres Reas? Mira ti, é verdade, xa ni me acordaba. Sí, bueno, eu non... O sea, o que podo vos contar é que é unha obra moi clásica, non? O sea, clásica dentro do moderna que é tamén, pero é unha obra ademais que ten unha riqueza musical moi grande, que é a música de Kurt Weill e tal. Estes inventaron a música do cabaret, prácticamente, non? Así de entreguerras e por aí do século XX. É un traballo moi interesante. Cousas boas que tiña, que había un elenco de actores, exceptuándome a mí, que eu non son actor, ademais o digo en serio, non por humildade. Había, claro, xa estaba traballando con xente moi boa. Que pasa? Que eu a todos estes coñezo, tanto a Luis Tosar, como a Goldi, como a Víctor de Mofabefa, como, en fin, toda a xente. Porque eu traballei moito como músico para teatro. E por ese motivo, moitas veces, cando era unha obra musical, pois actuaba tamén, pero porque había que cantar ou porque había que facer o parvo, que iso dá sempre ben, non? Entón, así, máis en plan cómico, pois, E como foi a túa convivencia con estos anos? A Luis o coñezo hai moitos anos, porque el, cando estábamos facendo este local do que vos falei antes, non sei, falei de que montáramos a NASA, non sei se o mencionei, non? Que agora xa non existe, pero durou casi 20 anos ou por aí. E el era, pois tamén, éramos unha xeración, ou somos, vamos, pero pois como sodes vos, xente inquieta, non? Que estou vendo que vos facedes tamén os programas de televisión para anunciar a Semana Cultural, que estades agora facendo isto, que estábamos montando e preguntando, ese como vai, tedes un grupo, pois é o mesmo. Que pasa? Que Luis é de Lugo, entón, eu hasta que eles viñeron para Santiago a facer cousas e tal, non o coñecín, pero todos que andábamos no Allo, pois xuntábamos. E o mellor alguna vez teño tocado baixo e el facendo un gag por ali en Anasa, ou... Hai moito tempo que nos coñecemos. Que pasa? Que hoxe ele é un actorazo, e ademais que se lle ve, porque xa era bo daquela, pero aprendeu moito. Pero unha das cousas que eu destacaría máis del, e que creo que é tamén a clave de calquer artista que tal, e que sempre foi así. O Luis o que tivo sempre, que foi sempre un tipo, como dixéramos, unha persoa de calidad, humana, entendes? Aparte de ser un actor moi bo, pero o que sempre destacou nele que era un bo tipo, unha persoa decente, unha persoa un bo rapaz, entendes? Que non é unha cousa de outro mundo, pero sí, porque de repente ás veces non é tan fácil, non? E moito menos o mellor con toda a fama e tal, e ele sempre foi o que máis destacaba, porque era humilde no traballo, era moi serio, moi traballador, e logo era moi loco, claro, como ten que ser un artista tamén, non? Pero o tipo de ser moi loco é moi serio tamén ao mesmo tempo, non? Traballar ben e ter moita sana locura, non? E en eso ele tiña tamén, era unha persoa moi inventiva, moi... e sigue sendo, non? Pero eu creo que sí, que o de que é unha boa persoa, creo que foi unha das claves tamén do seu éxito. Agustín Fernández Paz dixo que só se pode ser internacional sendo fiel ás nosas raíces. Compartes con ele esta idea? Totalmente. Eu, tamén xa falando así por este similagrario que falaba das flores silvestres e tal, eu así é como vexo as cousas, eu digo, un ten que ser como unha árbore, non? Que, digamos, tes as polas, a mí ás veces vexo esa imaxe, non? As polas como se foran antenas, sabes? Antenas que están captando todo o que chega do cosmos, por decirlo así, non? Entón, é como unha metáfora, pero, decir, aquí estou moi receptivo, non? A ver que pasa, se corre unha brisa, vou non sentir, se quenta o sol, vou non sentir, se ven
o siroco de non sei onde, eu noto, e tes as antenas postas para o mundo e para o universo e para todo o que está pasando, pero a base deso é as raíces, non? Aí é onde ten sentido. Entón eu creo que a maneira que en que se debe estar polo mundo, eu creo que é nin facer como avestruz, que en vez de ter as raíces no chan, mete a cabeza, non? Sabes? Entón, eu non quero saber de nada, eu estou aquí na miña calle, eso non. Pero tampouco ser unha persoa que de repente perde a súa identidade, non? E que o levan pa aquí, o levan pa lá, pois agora como hamburguesas, agora vístome como non sei que, e despois, eso non é nada. É moito máis importante esa outra maneira de ter raíces. Eu, o que aprendín tamén de viaxar por aí, que se ti queres aprender cousas e compartir tamén, tens que ter algo que ofrecer. Non podes ir nada máis ti que sabes, eu sei todas as series americanas de televisión, bueno, pois, eso sabe o calquera. Pero non, eu sei, mira, na miña terra faise así, e vouche facer un plato de comida que vas flipar, e non sei que, ter a túa propia identidade como unha cosa que che vai permitir enriquecer a outra persoa para que esa persoa te enriqueza a ti tamén, non? Desta maneira, ir crecendo un pouco por dentro. Entón, eu creo que iso é fundamental. Corta a raíz a árbore, e por moitas antenas que teña, seca e cae. E despois nada máis que vale para facer leña, que non está mal, pero dura pouco eso. Pode seguir que a miña cuestión xa está. Xa respondín? Sí. Enróllome como unha persiana. Como é cando comezaches o contacto cos peixes lusófonos? Pois eso, mira, foi todo por causa deste sitio que vos comentei, que era a NASA, non? Aquilo era un garaxe de coches, non vedes que era. En Santiago daquela non había moitos sitios en que tocar, e nós éramos pois, un colectivo, pois, como pode ser vos e tal, e joder, non temos de tocar, non temos, isto é un desastre e tal. Collemos alquilamos, e dixe, bueno, se nos ponemos a traballar, malo será que non paguemos entre todos o alquiler, tal. Unha sala que era un garaxe. Despois xa, co paso do tempo, se institucionalizou un pouco máis, eu xa non estaba ali, pero hasta tivo unhas axudas, etc. Ao principio non. E estábamos ali e dicimos, Portugal está aquí ao lado, e non sabemos nada do que pasa ali. Non coñecemos nada, non sabemos... Entón empezamos a mandar cartas, buscando, non, de grupos de teatro ou cousas así, e mandamos cartas de invitación, a ver quen era o que estaba bastante tolo, como para vir. Nós podíamos pagar a comida, dormían nas nosas casas, pero non lle podíamos pagar cachés, nin tal, non? Pero uns cuantos bastante tolos como para vir. Tamén xente que... O propio feito que dixeran que si xa revelaba que eran boa xente, porque eran xente dunha xeración máis bella que nós, daquela, pero que comprenderon que, mira, que hai uns mozos que están intentando facer algo, vamos a botar unha mano, non? E viñeron os portugueses, e a partir de aí empezou unha relación. Que pasa? Que esta xente, vos sabedes, Portugal, claro, foi, hasta non hai tanto tempo, pois tiñan as excolonias, non? Estos anos 70, que se acabou o colonialismo portugués, pero tiñan. E entón eles o que tiñan tamén eran uns vínculos, como dicir, bueno, tiñamos aquela relación desigual con aqueles países, e agora que temos en común a lingua, non é unha pena que non podamos intentar alimentar unha relación de igual a igual, diferente da que era antes, non? E entón eles pois procuraron organizar festivales de teatro, encontros, non sei que, tal. E nunha destas invitaron a mí a ir alá. E unha vez que eu cheguei alá, xa eu, como decía antes no concerto, sentíame, non sei, cómodo. Era como unha familiaridade grande. Curioso eso, é moito claro, ten que ver ca lingua, pero con outras moitas cousas. Era unha sociedade que se parecía moito á sociedade que me contaba o meu pai aquí. Meu pai hoxe xa é un home maior, claro, ten 80 e tal, pero cando ele era cativo, viviuse aquí un tempo de posguerra, non? E era unha sociedade que estaba un pouco empezando a modernizarse, pero que tiña moito contacto coa vida rural. E o que lles pasaba a estes mozos, destes amigos de Mozambique, pois tamén, porque eles tiveron, despois da guerra colonial, tiveron unha guerra civil que durou hasta o ano 92, me parece que foi, imaginade, non? Cando eu fui alá, era o ano 95, primeira vez. Entón, aínda estaba ese ambiente, recordaba-me moito como contaba meu pai, como eran os tempos da posguerra, non? E de ver xente que quería, que estaba con ese conflito de a modernidade, que querían salir para diante, da tradición que non querían perder, e tamén tiñan un problema que era moi parecido ao noso, e é o problema da lingua, non? Porque eles falaban portugués, tal, pero se consideraba que a lingua original deles, o maxope, que eu cantei aquí,
que non era unha lingua para cantar cousas modernas, non? Sino que era unha lingua nada máis que para as cousas da tradición. E estes mozos que vos digo que dominan a internet e todo eso, estes dicen, non é así. Non só a lingua é unha lingua que ven do pasado, mas vai viaxar ao futuro. Esa lingua vai viaxar ao futuro, non? Eu vou levar a lingua ao futuro. E entón os tipos empezaron a compoñer músicas novas, a xuntarse con guitarristas de rock de 11.000 km de distancia para crear a súa propia lingua. E vos escoitastes tamén unha canción que cantamos, que vos dixen eu, aquí está o inglés, o galego, o portugués, o mashope, todo xunto na mesma canción. Esa é a nosa maneira de decir, aquí todas teñen a categoría de inglés, é moi bonito. E querer unha cousa non quer decir de especial a outra, non? Entendes? Entón, metemos o inglés. Pero claro que metemos o mashope, porque as cousas que se din en mashope non se poden decir en inglés. Cada lingua ten a súa alma tamén, ten a súa poesía. E o que dis en galego non hai ninguna outra lingua para dicilo. Podes traducilo, pero non podes perder toda a riqueza do que queres dicir e que está próximo da tua alma, non? E eu sentime moi orgulloso deses mozos, pois, mira estes africanos de 11.000 km mozambicanos e pensan exactamente igual que a mí, non? Con respecto ás súas raíces, non? Entón, fixémonos como se di, aliados. Ti xunto ao Grupo Chévere fuches un dos creadores da Sala NASA. Que crees que significou para ti e para a cultura galega en xeral? Home, para min, eu botei ali os 5 primeiros anos. Despois a historia do local, ainda, como vos dicía, durou outra década e pico máis. Pero para min foi moi importante porque é un pouco eso. Ti tamén necesitas un lugar onde te podes xuntar cos outros, entendes? Porque o que fai que as cousas poden ter un pouco de proxección é que te podes xuntar a outras persoas. Facelo só é moi difícil, non? Ou empezar só é moi difícil. Despois, xa cada un vai buscando o seu camiño e sigues convivindo e tal. Ali, xuntouse e naceron un montón de cousas. Como vos decía antes, os primeiros números de Luís Tosales foron ali. Mofa e Befa fundouse ali. As compañías de circo que hoxe en día teñen tamén a escola de circo en Santiago e tal, empezaron facendo números ali, non sei que, eu mesmo empecé compoñendo cousas para teatro ali foi onde me xuntei ca xente esta de Portugal, porque tiñamos algo que ofrecer, un sitio onde nos reunir e onde facer algo xuntos, non? Entón, para min, foi moi importante. Para a cultura galega, pois, as cousas que son importantes para a cultura non sempre teñen que ser as cousas que salen todos os días nos periódicos, ou que salen todos os días na televisión. Ás veces as cousas importantes son as que ocurren un pouco, bueno, vale, pois non todo o mundo se entera de que eso é así, pero aí está vendo un movimento. É importante para a cultura que vos estedes facendo esta reportaxe, non porque salga eu, sino porque estades creando unha maneira de, bueno, pois a escola é un sitio no que se aprenden moitas cousas, non só as asignaturas de clase, sino que tamén aprendes a traballar en conxunto e a crear un sistema de traballo, etc. Eso é importante para a cultura de todos, porque se trata un pouco de ir sendo consciente de unhas cousas para poderlas defender, e ademais poderlas defender de unha maneira que eu creo que non debe ser con consignas e con bandeiras e con tal, sino con a túa propia actuación diaria, non? Entendes? Con feitos. Esa é un pouco a idea. Como ves a situación da música galega actual? Pois, actualmente, o que vexo é que con respecto a cando empecé, por exemplo, avanzouse moitísimo. Porque sempre houve moitos grupos, sempre houve moita xente que tiña talento e tal, pero agora, nestes últimos 20 anos, eu que fui vendo que houve así moita formación, non? Moitos dos chavales que... Eu cando estaba empezando para aprender un acorde, tiñes que conocer un tipo que sabía tocar aquela canción e que che ensinara como era. Agora, hai escolas, a parte da internet e todo iso, e notouse moito o nivel de formación que teñen os mozos e tal é máis alto en xeral, porque moitos dos músicos da miña xeración, non é o meu caso, pero moitos si foron a estudiar fora. Os de jazz, por exemplo, foron a Estados Unidos e non sei que, viñeron, montaron escolas, nótase ese tal. Hai ahora mismo unha cantidad de grupos xovens e non tan xovens, non? En todos os estilos, que é dunha calidade extraordinaria, non? Tamén é certo que nunca peor estivo a parte de difusión, de mercado, non? Eso está todo
un pouco desfeito, non? Dicir que é un momento moi complicado, como se toda a industria que se foi montando estes anos un pouco veus abaixo, non? Porque facer música ou teatro non é só ter o grupo, ten que haber unha industria ao redor, ten que haber pois, xente que vende, xente que compra, espacios para facelo, unha cultura de asistir aos non? Eso vai se construindo pouco a pouco. Pero bueno, eu son moi optimista porque músicos hai moi bons, calidad, oferta, de todo tipo de calidad. Público formado tamén hai bastante, xente que aprecia e valora, non? Entón, malo será que entre todos non consigamos reordenar un pouco esas carencias que hai de espacios de venta ou de tal, non? E que podamos salir adiante, porque xa non... Houve outras épocas tan difíciles como esta. E cando era así, pois mira, montamos a NASA, porque non de tocar, bueno, un pouco así. Moitas grazas pola entrevista. E xa nos veremos en vindeiros concertos. Ojalá que si, eu estou moi contento e moi orgulloso porque tamén vos tedes que pensar que a min cando veño a este sitio se vexo que xente nova como vos que ten ese interés polas cousas e que estades facendo con cariño, iso a min tamén me alimenta, entendes? Pois valeu a pena todo o que estamos facendo e ainda me dá forza, que eu ainda teño moito que rillar, que eu tamén estou empezando, non? Pero a min tamén me dá forza vermos a vos, entendes? Entón, iso é unha cousa de... Eu queria fazer unha pregunta. Se agora calquer rapaz da nosa idade se quixera dedicar á música, que consellos lle darías? Pois nada, o primeiro é que siga estudiando. Eso xa dicen ali. Non deixedes os estudios, que esa é mala cousa. Eso, o sea, hai que procurar. Si queres tomalo moi en serio, eso digo en serio, si queres tomalo realmente en serio, ou estás moi tolo, ou entón, mellor é que procures unha maneira na que te podes decir, bueno, pois, eu voume asegurar de que teño uns mínimos para poder, porque está sendo unha vida moi insegura, a de ser músico, non? Ahora, tamén é unha vida moi bonita, de aventuras, de encontros, de tal, non? Entón, si estás disposto a loitar, si lle tes cariño o que faz, non? E realmente che gusta, eu lanzaríame. Ahora, se eres inteligente e procuras, pois, aunque sexa formarte na música, para logo poder ser profesor de música, non? Pero non tirarse así, en plan, ao precipicio así polas voz, porque iso non é boa idea. Digo cho eu. Moitas gracias. Moitas grazas. Ponednos... Sí, sí.